Noia prepárase xa para o seu primeiro concerto post-Covid. Será o vindeiro 24 deste mes de xullo no Instituto Campo de San Alberto. Nel actuará o grupo murciano Second, unha das bandas indie rock máis recoñecidas do panorama musical a nivel nacional nestes momentos. O concerto, que terá lugar ás 9:30 da noite, celebrarase con grandes medidas de seguridade, cumprindo coa normativa sanitaria actual, reducindo a súa capacidade para manter así as distancias de seguridade. Queremos cumprir con toda a normativa, tanto publicada no BOE como no DOGA. En canto aos accesos, todo o mundo vai estar, abrimos as portas ás 8 da noite, non vai haber dentro nin barra, non vai haber dentro nada, a xente vai ir a disfrutar dunha forma distinta dun concerto electroacústico indie, xa que van a levar unha batería eléctrica. Eu creo que pode ser algo novedoso, que podemos dicir a xente que se poden facer cousas seguras. Como decía, vai a formar parte de un montón de concertos que vamos a facer, como anunciamos a Xavier Díaz, como anunciamos a Guadi Galego, como podemos anunciar moitos máis, e os escenarios que estamos a valorar sempre son o Instituto, Plaza da Constitución e a Plaza do Tapal, cos seus aforos calculados e rigurosos. O concerto terá ademais unha vertente solidaria, xa que todo o recadado irá destinado íntegramente para a Asociación Galega de Heteroplasia Ósea Progresiva. Creo que temos que quitar consecuencias todos, a nivel global, do que é unha pandemia e do necesario que é a investigación. Non só somos 4 familias que padecemos enfermedades raras ou ultra raras, sino que evidentemente quedou claro agora, me parece máis que nunca, que afecta absolutamente a todo o mundo, non? Nos seguimos con o noso compromiso de colaboración tanto co GENVIP, que é o equipo que leva o tratamento da investigación das miñas fillas, como coa Obre Social de Pediatría, que estamos colaborando desde fai 2 meses, precisamente con varios eventos tamén da Consellería de Cultura do Concello de Noia, e que foron moi ben recibidos pola Obra Social. Foi un éxito, ademais, de participación. As entradas terán un custe de 5 euros. A partir da vindeira semana xa poderán retirarse a través de ataquilla.com.